Que tras os avances no proxecto de mellora da depuradora dos Praceres. Ampliamos de contado, isto é Pontevedra 10. Comezamos. A Xunta formaliza o contrato para a mellora da depuradora dos Praceres. A obra tiña un prazo de execución de 27 meses e conta cun investimento de case 13 millóns de euros. No contrato inclúese un prazo de 3 meses para a redacción do proxecto, de 12 meses para a súa execución e de outros 12 para a súa posta en marcha. A Administración Autonómica está convencida de que esta actuación vai permitir mellorar a curto prazo a depuración das augas residuais dos concellos de Pontevedra, Marín, Poio e Vilaboa. O obxectivo din é claro, cumprir cos límites de vertido marcados pola normativa europea e garantir a depuración de ata 900 litros por segundo de auga residual. As obras completaránse coa construción dun novo emisario submarino. Este contrato foi licitado por máis de 12 millóns de euros e está previsto que se adxudique no primeiro trimestre do 2020. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. A Deputación de Pontevedra está a executar a continuidade da senda peonil da Rolda Leste co obxectivo de mellorar a conexión con Pintor Laxeiro. Así o confirmou esta mañá o concelleiro de Mobilidade e Obras Urbanas. Demetrio Gómez anunciou todos os pasos que se están a dar dende o goberno local para mellorar a zona e informou tamén dun asunto que preocupa o goberno municipal, dixo, a velocidade media nesta vía. As velocidades medias máis altas son de madrugada, hai unha velocidade media de 67 km por hora ás 3 da mañán, e logo, durante as horas do día, está por debaixo dos 60, 55, 56, 57 km por hora. Pero é unha velocidade, como vos digo, elevada, que haberá que ver como facemos para reducila. De entrada, xa está falado coa Policía Municipal, a ver se pode coordinarse, ou que se coordine coa Guardia Civil, que é a encargada desta vía, para empezar a facer controis de tráfico e de velocidade nesta zona e que non se poda ultrapasar esa velocidade dos 30 km por hora. Ademais da velocidade, o concelleiro informou tamén dos datos rexistrados en canto a foro dende a inauguración desta vía. En total, neste primeiro mes, pola Rolda Leste pasaron uns 4.500 vehículos de media ao día. O mércores é o día de maior afluencia, uns datos que demostran, segundo o goberno municipal, o bo funcionamento da estrada. Interceptados no porto de Marín dous novos envíos de droga. O primeiro alixo de case 200 kilos de cocaína foi incautado pola Garda Civil e Aduanas na madrugada do martes. O segundo atopouse o mércores. Nel, os axentes conseguiron intervir máis de 660 kilos de cocaína que viñan ocultos nun contedor de plátanos. El martes día 12, agentes de la Guardia Civil en un control rutinario en coordinación con el Servicio de Vigilancia Aduanera, localizaron en la madrugada del martes, en el transcurso de un control, repito, rutinario, un alijo de 170 kilos de cocaína que estaba oculto en un contenedor en el puerto de Marín. La droga se encontraba en el interior de unas bolsas dentro del contenedor, un contenedor que procedía de Colombia y que transportaba material de construcción. El día 13 se procede también, la tarde del miércoles, a la aprehensión de 663 kilogramos de cocaína que venían ocultos en un contenedor de plátanos tras la descarga de un barco en el puerto de Marín y que realizaba la ruta comercial entre América y Europa. Bien, estas operaciones son fruto de la colaboración internacional y de los controles habituales de las mercancías que llegan a los puertos. As denuncias por violencia de xénero continúan aumentando na provincia de Pontevedra. No que vai de mes rexistráronse xa 33, así o confirmou esta mañá a subdelegada do Goberno. Maica Larriba informou tamén das cifras correspondentes aos casos aos que se está a facer un seguimento na provincia. En total, 1.112. Ningún deles se atopa en risco extremo. En lo que va de mes, para que le sirva de referente, a fecha de ayer,
Se presentaron ya 33 denuncias en la provincia, 3 de ellas registradas como casos de riesgo alto, 11 de riesgo medio, 8 de riesgo bajo y 11 con riesgo no apreciado. Eso en lo que va de este mes de noviembre. En los centros de enseñanza forman parte, digamos que de los contenidos de los transversales que se imparten en los centros, realizar actividades dentro de la propia aula como algo transversal y en lo que colaboran transversalmente distintos departamentos para efectivamente corregir y para detectar comportamientos y muchas veces para que los propios adolescentes sean conscientes de que están, digamos que, iniciando un camino que tiene mucho que ver con el machismo. Bueno, a subdelegada do Goberno informou destes datos no acto de presentación da terceira edición do concurso de relatos e debuxos contra a violencia de xénero, un galardón dirixido aos escolares da provincia e marcado no Día Internacional contra a Violencia sobre as Mulleres. Este ano presentáronse en total 327 traballos dos máis de 200 escolares convidados. A subdelegación do Goberno presentou esta mañá a terceira edición do concurso de relato curto e debuxo contra a violencia de xénero, unha iniciativa dirixida aos escolares da provincia en a que este ano participaron 222 centros de ensino. Con este concurso queremos fomentar la creatividad de nuestros escolares y al tiempo que sirva de soporte para que expresen su visión sobre la violencia de género a través de la escritura, del relato y de la plástica. Este concurso establece dúas categorías distintas. Por unha banda, os escolares de formación profesional, básica e ciclo medio e o alumnado da ESO. Por outras, alumnos de FP superior e de bacharelato. En total, este ano presentáronse 327 traballos. O xurado deberá agora elixir 3 gañadores de debuxo e outros 3 de relato curto en cada unha das categorías. El jurado que está valorando los relatos presentados de las dos categorías está integrado por los escritores Manuel Loureiro, también por la escritora Montse Fajardo, por el conocido y prestigioso profesor Eduardo Cid y la profesora de la UNED, Mila Lores. El jurado de dibujo estará compuesto por la pintora y profesora Carmen Hermo, profesora de Bellas Artes, por el pintor Manuel Ruibal, por la profesora de dibujo del Instituto de Axunqueira 1, Ana Fuertes. Saben que allí hay un centro pionero en el bachillerato artístico, y por el pintor pontevedrés Quique Ortega. Os premios deste concurso entregaránse o vindeiro 21 de novembro nunha gala que se levará a cabo na sede da Fundación de Pontevedra. Pois seguimos falando do 25N porque o Concello de Poio presentou esta mañá a súa programación con motivo da celebración do Día Internacional contra a Violencia Machista, unha campaña centrada na educación en a que se pretende involucrar a toda a cidadanía. O Concello de Poio súmase por cuarto ano consecutivo a campaña En Negro contra as Violencias, unha iniciativa marcada no Día Internacional contra a Violencia e que ten como objetivo sensibilizar e concienciar a toda a cidadanía. A día de hoxe temos 193 establecementos de todo o Poio que se sumaron xa á campaña, que contan co cartel nos seus locais de espazo libre de violencias machistas e que durante os días do 18 ao 25 de novembro van a contribuir facendo visible que a cidadanía de Poio no seu conxunto rexeita e está unánimamente en contra de calquera tipo de violencia contra as mulleres, que no que consiste realmente esta campaña. A campaña comezará o vindeiro día 18 e prolongarase ata o día 27. Ademais da visibilización en redes sociais, o Concello de Poio centrase este ano na educación. As técnicas do CIM van a subir ao IES de Poio a levar a cabo uns obradoiros que van a ir dirixidos este ano a cuarto da ESO sobre prevención, detección e actuación ante a violencia de xénero. Son uns obradoiros elaborados e levados a cabo polo CIM de Poio. O Concello de Poio celebrará tamén este ano unha andaina. Esta levarase a cabo o día 24, con saídas de da mañá no Bosque das Mulleres en Lourido e con chegada sobre as 12 na Praza da Chousa. Ali o obxectivo é crear unha inmensa marea negra. Contamos con que
pois a xente xa vai tendo camisetas de outros anos, cada ano se van facendo máis, e unha das maneiras é, a través da andaina, a xente que participe, pois distribuir entre toda a ciudadanía para que todos podamos contar coa camiseta. A programación enmarcada no Día Internacional contra a Violencia continuará o día 25 cun minuto de silencio de toda a corporación municipal e tamén o día 26 cunha moción que será presentada no Pleno. Celebramos esta mañán a xuntanza para consensuar un texto único, porque o que estamos de acordo os 4 grupos políticos da corporación é que é unha cuestión capital a loita contra a violencia e que é unha cuestión que ten que estar por riba das siglas e das cores políticas, por suposto. Para rematar esta campaña, o Concello celebrará unha mesa local de violencia de xénero o día 27 e tamén participará o día 28 nunha charla a cargo da Secretaría Xeral de Igualdade sobre agresións e violencia sexual. O Banco de Alimentos de Pontevedra desvelou esta tarde un dos seus segredos mellor gardados. A xornalista María Rey e a madriña elixida para a gran recollida deste ano. A campaña desenvolverase os días 22 e 23 deste mes. Nela agárdase recadar máis de 330.000 kilos de alimentos. Creo que este peto te recuerda de qué lado te ha tocado estar en la vida. Te ha tocado estar del lado bueno, del lado de los que podemos ayudar, del lado de los que no tenemos que no tenemos que mirar qué queda en la despensa para preparar una comida, del lado de los que tenemos un sueldo que a final de mes nos permite pagar todas las facturas, pero esa brecha que separa a la gente que vive bien de la que no puede llegar a final de mes es muy profunda, cada vez más, cada vez más, cada vez más. En cambio, la línea para pasar de un lado a otro es tan simple, tan fina. Esta es la oportunidad que da el Banco de Alimentos, que es encauzar toda la solidaridad de una forma organizada y hacer que las ONGs tengan algo que llevar a las casas donde no hay lo suficiente para el día a día. A Asociación Española contra o Cancro inaugurou hoxe o seu tradicional rastrillo solidario. O mercado está situado na Rúa Michelena. En el pódense atopar diversos artigos, dende roupa e complementos ata xoguetes, mobles ou cadros. O obxectivo deste ano é superar a cifra recadada na anterior edición, 22.000 euros. Viene buscando mucho la gente, también mucha ropa y cosas de decoración. También hay un grupo de expertos que son unos anticuarios que ya vienen siempre y esos ya vienen, miran, le dan la vuelta, ven la firma si la pieza le compensa o no, y entonces también vienen en busca de lo que es la ganga, como se suele decir, porque bueno, a lo mejor hay piezas que están en el mercado a 800 euros o 900 euros y aquí se tienen a lo mejor por 50 o 60 euros. El año pasado teníamos un cuadro antiguo que nos lo tasó el director del Museo del Valle y dijo: yo creo que lo podéis vender a 700 euros, 800. Lo pusimos a 200 y al día siguiente se vendió. O sea que la gente que entiende viene un poco a mirar y buscar la oportunidad. O rastrillo solidario da Asociación Española contra o Cancro estará aberto ao público neste local situado na Rúa Michelena ata o día 15 de decembro. O horario é de 10:30 da mañá a 1:30 do mediodía e dende as 5:30 ata as 8:30 do serán. Os voluntarios piden a colaboración de toda a cidadanía, tanto a hora de mercar produtos como a hora de doalos. Cabe lembrar que o diñeiro recadado neste mercado irá destinado a axudas sociais, campañas de prevención e, sobre todo, a investigación. Ademais, neste 26º rastrillo solidario hai a disposición da cidadanía un pequeno espazo no que se ofrecerá información sobre todos os programas e todas as formas de colaboración que existen actualmente con esta asociación. Así remata este Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega Alba Moledo coa súa axenda provincial da cultura. Gocen da fin de semana. Adeus.